Por a miña parte, vou ser moi breve, é un día de felicitacións, eu dixen noutros actos de clausura, hoxe é un día de felicitacións e parabéns, non? Parabéns, porque completades un período de 9 meses onde adquirides formación e experiencia e práctica profesional que vos vai a permitir insertarvos no mercado laboral, non? Gracias a esperar que vos hubieran desaproveitado estes 9 meses de formación para intentar mellorar a vosa capacidade para intentar insertarse no mundo laboral. Nos agradecemos tamén a xente. Somos a provincia que máis leva de toda Galicia, vai haber 28 obradoiros este ano na provincia que empezarán este mes de outubro. E nada máis, eso, insistir nos parabéns por ter completado esta formación e desexarvos de verdade que vos sirva na vosa vida laboral para reiniciarvos ou para comezar unha etapa máis difícil.